descansada vida la que huye del mundanal ruido y sigue la escondida senda. Qué poco sabidos somos. Pasámonos a vida cargándonos de artiluxios, cachivaches, aparellos, artefactos... Para nada. Todo o tempo pensando no porvir, na felicidade futura, no ben que imos estar o día de mañá. E resulta que, a costa deso, o único que facemos é cargarnos o día de hoxe de estrés, de nervos, de insomnio, de neurosis... Que lles vou contar? Así non chegamos a vellos, nin de broma. Máis ozono, por favor. No programa desta noite poderán comprobar vostedes que o mellor remedio contra o fogo é o desfogue. Balance de Chepa e Chips na sociedade da telemática e dos teleles. Como nos loce o pelo e que camelos preferimos. Contra os nervios, sosego. E contra a histeria, historia. Saberán por que sempre arde a cabeza. Pesan as costas, oprime o peito e existe a psiquiatría, a psicanálise, a liturxia e maila maxia. Terán cumprida conta dos útiles que se precisan para facer da nosa existencia un oasis de paz. Comprobarán como a cabra tira o monte e poderán certificar que non estamos sós no mundo gracias a que existen seres tranquilos. A razón última das augas, as voces dos pozos, a sabencia dos ríos e a perpetuidade dos manantiais van ser os temas que esta noite, e sen que sirva de precedente, se confabulen para exixir algo tan necesario como a demanda universal de máis ozono. Por favor. Contoume un psiquiatra nunha ocasión que tiña un paciente que estaba mal, vamos, moi mal, francamente mal, estaba fatal. Isto é un caso verídico, E resulta que o que lle pasaba ao home era que non podía dormir porque dis que a lavadora, que era de carga frontal, no momento de pasar do aclarado ao centrifugado, tocaba o himno nacional. O psiquiatra, que era un home así bastante pragmático, dixo, mira, pois ti cambias de programa e listo, problema solucionado. E así fixo o home. O que pasa que seguía tendo problemas, porque resulta que a lavadora, nese novo programa, en vez de centrifugado, facía un suavizado e tocáballe a raspita. E así vivimos, señores, no ano de gracia de 1990, un ano cheo de grifos, cheo de fontes, cheo de estrés. A sociedade das telecomunicacións e da telemática é tamén a sociedade dos teleles. O mundo occidental vive a todo ritmo. Pasou o tempo do samba e chegou o tempo do baile de San Vito. Nada é como antes, todo muda. Se vostede para a pensar nunha cousa, está a trabucarse. Andamos moi lixeiros, mais incomprensiblemente, andar lixeiros a todas horas acaba por ter un peso esmagador. Vivimos tempos novos, tempos modernos, todo pode mellorarse, axustarse e marchamos como reloxos, cheos de tics. A maquinaria industrial ofrécenos calidade de vida en fórmulas maxistrais. Se temos máis chepa que chips, a culpa é nosa. Se o pelo non nos loce como debera é porque aínda non fomos polo tónico adecuado á farmacia máis próxima. Todos e cada un podemos mellorar e progresar máis. Progresar é decote complicarse a vida. Paga a pena descompoñer as comidas en cantidades calóricas, sabemos cepillar os dentes adecuadamente, compre informarse, estar o tanto, procurar non dormirse e de vez non perder o sono. Todo o que imaginaban as xeracións pasadas é agora tan real que por veces preferiríamos que nos deran un camelo e perdernos no deserto. Sí, fartos de chips, tics e bits, algúns descobren que teñen alma de beduíno. Iso adoita acontecer no verán cando o estrés, a tensión, os nervios ven unirse a calor. Daquela moitos deciden aproveitar a vida, rachar rutinas e ver canto máis mundo mellor en 15 días. Novos costumes, novas comidas, novos museos, novas cidades e monumentos. Un bo xeito de botar máis visións de futuro ás costas. Todo é non volver coas espaldas dobradas. Pero os beduínos de espírito autente non necesitan máis camelo que o que eles queiran montar. Se un está dos nervios, o mellor é relaxar músculos e afectos. O descanso pode vir de descubrir o prazer de rañarse por trás das orellas. Sempre que nos contan ou pasa algunha cousa, tendemos a pensar que son os outros os que están algo tolos, e nós, pois claro, os normais. Tendemos así a ser un pouco vanidosos e a pensar que son os outros os que están algo tatarís. Cando se reflexionáramos, pois ao mellor chegábamos á conclusión de que todos vimos coxeando máis ou menos dun mesmo pé. En todo caso, da que temos vacacións ou que teñen vacacións algúns, non estaría de máis que adicásemos un pouco de tempo ao relax para procurar paz para o noso espírito e sosego para a nosa mente. Ver, Charito, a ver, Charito, que dixeches as 6, e xa pasan, Charo, sempre igual.
Ala, xa estamos, a 6 e 1 minuto. E esta sigue sen vir. Depois me vai dicir o de sempre, un atasco, unha complicación, alguén que chamou entretendo por teléfono, unha amiga, un amiguito, un amigo. Vale, tranquilo, Manuel, non te agobis. Tranquilo, home, tranquilo, que se despois total non que nada. Dios, se ten que ser así, porque chega tarde, parda. Tranquilo, Manuel, peor sería un ataque de aviación por sorpresa, como naquela película. Ala, a 6 e 2 minutos, ainda non veo. Pois xa verá. Hola. Charo, que? Quedamos a 6, Charo. Ai, non me fales, home, non me fales que veño histérica. 2 minutos, Bueno, Charo. pois que queres que lle faga, home, que ao final complicouse unha historia. Que quedara para con luz para que me fixera ao final do turno non houve maneira. Bueno, a ver, dame un bico, anda. Ui, que ben hules. Que, perfume novo, non? No, é o champú, Anaís. Ai, eu che regalar o ano pasado. Sí, aquel que non me gustaba. Ahora xa che gusta, non? Sí. Bueno, pois o que che dicía, home, que a última hora xa estaba vestida e todo, pois que chegou un accidentado que caeu dun andamio fracturadísimo. Un obreiro? Sí. Dun andamio? Sí. Non me gustan nada. Non me gusta nada, porque unha vez xa vin caer un obreiro dun andamio ali no edificio da Mala Real en Vigo, cando cando salía de traballar, espatarreus ali. Ademais non me gusta porque os obreiros poñen os andamios para facer as casas e logo caen dos andamios. E logo as casas non son casas, xa, logo son nichos. Eu non vivo nunha casa, vivo nun nicho. E non durmo, estou morto. E non podo dormir por noites. Non dormes, non tomar pastillas. Tomar a pastilla dormías. Quero tomar pastillas, Char, non quero tomar pastillas porque logo se me desperto e me habitúo a elas e despois non podo dormir tranquilo. E desperto por la noite e miro para ti e non te vexo ti, te vexo convertida nun número 3. Perdeste demais, así como en este traballo de orfebrería. Ademais o número 3 logo se transforma e te vexo convertido nunha galiña. E despois non as espadas, pero co escudo do Celta. E despois aí encima te vexo unha cara de Chaves do ministro e despois te vexo convertida nun busto de Heraclio Fournier. E todo en orfebrería, sin progresión. Pero como me pediches un Carolines? Non queres Carolines? Como eu quero un Carolines? Pois tomas Carolines, Charo, ti tomas Carolines. Que vai gustar Carolines? Por a noite, agora non tomo Carolines. Non tomes Carolines, xa está, non tomes Carolines, non pasa nada. Bueno, mira, eu teño libre este fin de semana, que che parece se marchamos por aí a dar unha volta a algún lado? Non quero marchar a ningún lado, non quero salir o fin de semana. Por que, home? Non quero salir o fin de semana porque non me agobio, non quero ir á praia, vai moitísima xente a todas partes, non quero, porque me aburro. Bueno, mellor un balneario, se pode... Eu agora quería estar noutra parte do mundo. Un balneario? Un balneario de aguas tranquilas, así un sitio sosegado. Bueno, pois se queres ir a un balneario, imos a un balneario, home. Ti que irás? Quanto tempo así, un pouco, mira que bonito está o ceo, mira que nubes. Algo se coce no aire, non mires? Mira. Aquilo parece un 1400B Capitoné. Te acordas? Cando todos os coches aqueles que había. Antes eran todos 1400, que eran todos negros. Non te acordas? Ai, sí, home, sí. Mira que bonito ali. Sí. Parece a última cea, non miras? Aquí na dereita é Xudas, non ves? Que bonito. Anda, Manuel, imos. Dale. Charo, Sí. non tomes nunca o Carolines con tónica. No. Porque unha vez un fulano que estuvo nunha boda tomou un e Sí. morreu. Non se pode. Eu diría que unha nube segue sendo unha nube mentres non se diga o contrario. E o estrés debe seguir sendo estrés, aínda que non estamos moi seguros de que utilicemos este termo correctamente. Carmen Méndez, psicóloga, é un termo, o estrés, que está de moda, o oímos moito últimamente. É porque é unha palabra que eso, que está de moda, é un novo vicio lingüístico ou realmente esta sociedade está moi alterada, moi estresada? Bueno, yo diría que las dos cosas. Está de moda y realmente responde a una realidad de la sociedad, y es que el tiempo que estamos atravesando hoy en día es de tensión. Por eso viene la palabra que es anglosajona y que quiere decir tensiones en general, ¿no? A tensión casi sempre achacamos ao traballo. O estrés está vinculado ao traballo. Pero tamén un parado pode ter estrés, pode padecelo? No, yo diría que no es esa la palabra más adecuada para la situación angustiosa o depresiva que puede llegar a tener un parado. E un neno pode ter estrés con isto do colexio, as notas? Sí, yo creo que sí, que un niño puede estar estresado porque realmente los niños hoy en día están muy acosados también por la sociedad en la que están inmersos. Y evidentemente son producto de una familia y de un producto de una situación que viven en casa. Si en casa hay situaciones tensionadas, por descontado que los niños también van a acusar este tipo de cosas, aparte de las exigencias que ya desde pequeños les empezamos a exigir. E se non tuviésemos estrés, se non tuviésemos ese pressing de rendemento, sería tan productiva esta sociedade? Eso francamente no lo sé. No lo sé, entraría dentro de la especulación. E que recomendacións daría vostede ou que componentes levaría unha vacina antiestrés? Unha vacuna? Yo diría que la tranquilidad personal
el contentarse, el conocerse uno mismo dentro de la medida de lo posible, el aceptarse, eso me parece que es muy positivo, el saber aceptarse uno tal cual es y poderse incluso limar, ¿no? Limar las asperezas que cada uno sabemos que tenemos. Y sobre todo pues el plantearse la vida de una manera más tranquila, sin ese acoso publicitario y vivencial que podamos tener, sino vivirlo tranquilamente, vivirlo porque no hay manera de repetir esta vida. Quiero decir que no nos dejan rebobinar y volver a vivir, o sea que estamos aquí una vez y hay que estar lo más adecuadamente posible. Gracias, Carmen, por esas recomendacións. E agora, Ivón e Bárbara nos amosan todo un catálogo de produtos antiestrés. Ruidos, roxes, berros, golpes e rosmidos alteran o proceso xerador das ondas cerebrais e creban o normal funcionamento nervioso. Vostede acaba por perder o ton, pero pode recuperalo doadamente por medio da terapia sonora. Atención, poña a orella. O equilibrio do sistema neurovegetativo crébase de cote nas persoas sometidas a grandes esforzos intelectuais, producindo introversión e comportamentos paranoides. As vibracións de Kata 3PA, directamente dirixidas ao córtex, devolven a delicia de vivir. Se o seu temperamento é negativo, o xerador 4PZ, actuando sobre a codia do seu encéfalo, devolvelle a clave do sí. Non vivas en ton nin son. Se non padece alteracións específicas, pero anda de continuo canso e de mal xorne, póñelle fin ás súas malas vibracións con 2 minutos diarios de Sun Son Death, estimulante xeral do funcionamento electromagnético cerebral. Cando o seu mal é ter alterada a regularidade das ondas gamma e de resultas é imposible economizar as súas descargas psíquicas, o xerador 5PZ restitúe os fundamentos do ritmo biolóxico. Se o seu psiquismo o fai padecer avellentamento progresivo, o xerador básico NNO devolvelle a armonía da xente máis nova. Free Fresh, xerador de ultrasons que actúan sobre a hipófise, é o tratamento ideal para os hiperactivos e todos aqueles que padecen brotes de excitación. Free Fresh fornece a relaxación que é natural aos habitantes das selvas de asfalto. Que ninguén lle dea un toque. Déase os toques vostede mesmo con Free Fresh. Non perda os nervios, non dé a nota, póñase a ton cos xeradores acústicos que lle devolven a ledicia de vivir. So don't worry, be happy, don't worry, be happy now. Pois a min relaxarme, o que se di relaxarme, nadita. Eu provei eso das castañolas como se nada, pero en fin, o que íamos. Lembran vostedes aquela parella que ele estaba fatal dos nervios e ela íase poñer seguro, porque claro, con un home así que queren que lles diga. Pois o caso é que ao final decidiron ir ao balneario. Imos ver que lles pasa. Adiante. Hola. Hola. Permiso. Señor Pombo. Hola, encantado. Señor Pombo, señora. Temos reserva feita ata domingo. Ata domingo. Van pernoctar tamén? Sí. Pernoctar, todo domingo. Sí. Ui, ovos. Mira, Manuel, agora ímonos dar un baño, despois tomamos as augas. Pois, se parece, damos un paseño por o río e logo xa pola noite imos dar unha volta á vila, vale? Eu quero tomar augas, pernoctar e tomar as augas e pernoctar tamén, non? Sí. Moi ben.
As nubes son os caprichos dos ventos. Ti, en cambio, Charito, eres constante. Estás aquí, unha pedra, currupedra, máis que pedra, pedrecita, pedra. Charito, dame un bico, dame un bico. Aí podíamos afarrar un pouco, a facer unha casiña aquí. Ti és tan cambiante. Non, non é iso, Charito, non é iso. É que sinto cousas, noto cousas, as escoito, as noto por dentro. Nos ríos, nos grifos, nas nubes. É como se eu fora un continente. E ti o mar. Argentina. Achégate a mí. Mira, escoita aquí, pon aquí o ouvido. Mira. Sí. Ei, sí, vostede. Vostede sabe o que valen o equilibrio e a seguridade. Vostede pisa forte na vida, pero non lle doen por veces os calcaños? Algúna vez ten molestias no pescozo, rigidez nas costas, enxaquecas, o seu humor é estable, ponse en tensión máis veces das que quixera, déixase vencer polas circunstancias? Sabe que defenderse da hipocondría dos trastornos neurálxicos require esforzo? Atópase verdadeiramente ben? Non pensou que moitos dos seus costumes son pequenos accesos maniáticos? Pensou en que se os nervios a traicionan pode padecer úlcera, eczema, salitose, alopecia, anorexia, descalcificación progresiva, estreñimento, cirrosi, hipertensión, trastornos cardiovasculares, alteracións do sistema linfático respiratorio, síndrome de Parkinson? Non pense niso, non sexa depresiva. Vostede non ten tempo para preocuparse. Protéxase das súas maquinacións con Esquencemil 200, o comprimido relaxante que actúa sobre os centros nerviosos evitando toda preocupación. Anda frouxa? Non se preocupe. Perda cuidado. Pásese a Esquencemil 200. Hai xente que anda a berros, a urros ou a turuxos pola vida. O caso é facerse oír. Nos poñemos o máis fácil porque lle poñemos un micro diante. Pedímosles que nos contesten a eso de que como andan os nervos. Eso sí, ao principio sento mellor a pillas así a bote pronto e está algo nervosa, pero enseguida se relaxan e cho contan todo todinho. Estrés? O estrés, penso eu, non que é eso de tan agitado, de vivir tan... Non é, bueno, que non sei, ao mellor non é, pero eu penso que será eso, de vivir sempre correndo. Pois supoño que é unha alteración nerviosa. Por que preguntan eso? Que están investigando? En que anda moi nervioso, moi agitado. Xa se levanta un mirando o reloj, deitase mirando o reloj. Pois é unha forma de relajarse. Pois en que eu noto moitas veces que estou intranquilo e sin ter motivos. Non estou enterado deso, non teño padecido deso. Relajamiento, non? O estrés. Estar agotado, non? El estrés é a falta de conciencia de Dios. Estrés é sinceramente o que pasa en Rumanía. Mandan os obreiros para mallarnos intelectuais. Por que en Rumanía non aquí? É dicir, os obreiros a mallarnos artistiñas ourensans. Por que non? Todo está no a mallar na galería ese, expresión, en todas as galerías. O estrés produce a falta de traballo. Pois é unha forma de relajarse. Bueno, el estrés é un pouco maior para explicar algo deso, vamos, doume un pouco de idea, pero... O estrés, pois, é o que estamos sufrindo hoxe con esta sociedade de tanto axite, non? Eu nun estrés faría cualquier cousa. Entonces yo les invito a la gente a que se hagan monjes. O estrés, pois, para min é como unha sensación de nervios ou algo así, non? Non está algo rarillo, de pegar un estrés, non? Digo yo. Entonces yo les invito a la gente a que se hagan monjes. Estrés. El hombre para solucionar el problema de estrés tiene que cada día de su vida sea un día de vacaciones, haciendo lo que le gusta, como nosotros, predicar. Somos monjes y predicamos, y estamos felices todo el tiempo, nunca tenemos estrés, no tenemos ni sábado ni domingo.
Pois xa ben, todos andamos nervosos, alterados, excitados, pero hai xente que non, por moito que caro que lles coste creelos. O equipo de produción deste programa fixo un denodado esforzo por atopar un deses exponentes, últimos exponentes, desa especie que podíamos de chamar hominus tranquilus ou algo polo estilo. Vamos, os homes tranquilos que non se alteran por nada. E atopamos un en Ourense, o entrenador do Clube Deportivo Ourense, Luís Cid Carriega. Hola. Hola, que tal? Realmente vostede non se abafa nunca polo traballo, nunca se pon nervioso? Bueno, eu penso que sí, aunque as apariencias engañan, neste caso, porque parece un home tranquilo, pero son un hombre moi preocupado, moi responsabilizado na miña profesión, e naturalmente me preocupa o rendimiento meu e máis dos que están a miña disposición. O sea que nervioso algunha vez me poño por as circunstancias e por o sentido da responsabilidade. Pero ás veces é algo bo, incluso traballar con algo de pressing, non? Con algo bueno, de nervos. sí, quizá motiva máis, esa motivación transmítela aos colaboradores, en este caso os xogadores, e é natural que a veces sea un estímulo e que axude un poquitín máis a incentivar esa motivación de cara ao partido. Pero vostede nunca necesitou meterse así un pelotazo de algo forte para tranquilizarse, non? Bueno, o sea, leva tranquilidade consigo. Sí, en algunha época sí tomaba un whisky antes de empezar os partidos. Se me iba ben, incluso algún xogador me imitou algunha vez, que era un xogador que tuve no meu equipo, que era un pouco apático, un pouco abúlico, e o día que o probou foi tan ben aquel día que despois vou pedir a todos antes do partido. Pero sí, motivarse un poquitinho como un whisky, pois vai ben. Había que ter cuidado, non? Sí, no, pero lle viña ben, porque era un hombre moi apático, un hombre un pouco abúlico, se tú queres, pero aquilo facía reaccionar, entrar en calor, e desde o primeiro día que o probou, que resultou ben, pois despois me pedía antes do partido. Que te iba a decir? Isto, ahora que temos o Celta e o Deportivo en segunda e xa non van subir este ano, pensa que vamos a estar máis tranquilos os galegos ou todo o contrario? Bueno, tranquilos non podemos estar. Eu, como aficionado, penso que estaríamos mellor con Celta que o Deportivo na primeira división. Por menos veíamos fútbol de primeira división e creo que as dúas cidades teñen categoría e capacidade económica para ter dous equipos na primeira división. Ahora, máis tranquilos, pois non sei, iso habrá que preguntar máis que nada a hinchada do Deportivo e a hinchada do Celta, que aún sufrindo preferían o mellor estar en primeira división que non, pois, sendo, podíamos poñer aquí o aforismo de que vale ser máis cabeza de ratón que cola de león. Pero eu como aficionado e como hincha prefería mellor que estaban dos equipos en primeira división, aunque houbera que sufrir un pouco. Moitas gracias, Luís, por ensinarnos así todo un exemplo de como debe un non perder os nervos nunca. Pero por fortuna non hai mal que 100 anos dure, aínda que tampouco duran os bens máis alá dun par de días, a maioría das veces, pero, bueno. Cando aprendemos xa que despois do domingo ven o luns, que despois da tempestade ven a calma, que despois do pecado ven a penitencia e nos acostumamos xa a ese ritmo de vida, pois xa vamos recollendo o tranquillo asunto e pode irnos moito mellor. Ben, ten que firmar aquí e listo. Opa, firma e tacha, Manolo que tacha. Opa, epa. Bueno, vale, imos Manuel, que non quero perder o vacu-vacu. Bueno. Adiós, doctor, vamos a lo... Hasta luego. Gracias. Adiós, doctor. Vamos, rápido, Manuel, que xa tarde. Corre. Rapidiño. Estas nubes non me gustan nada, non sei se me choverá. Esas nubes, que va, non teño ningún problema, mira. Mira aquela de aquí, parece a cara de Baitiar, e aquela que andaba con Julio Iglesias, non mira? E aquela de ali, parece Félix Rodríguez de la Fuente. Sí. E aquela de atrás, José María García, pobre. Ven a mirar. E Asia, aquelo parece Asia, mira, Charo, mira Asia, mira. Sí. Qué bonito. Asia con pajarito. Sí. Qué bonito, como me gusta este balneario. Ala, imos. Imos, como hai que traballar. Charo! Eña. Non quero traballar, non quero unha mina. Vou coller unha psicose. Unha silicose. Non, vou coller unha psicose de silicose de mina. Tamén. Unha mina. Veña, vete que non chegamos. A ti non te importa traballar, parece que non te importa. Pon un cinturón. Non poño nada. Como que non? Poño tirar. Anda. Non quero poñer un cinturón, Charo, para. En fin, amigos, que hai que procurar ter calma porque parece ser que tranquilo é como mellor se vive. Porque hai nos que morreron de angurias, así que non se me descoiden.
O caso, como decían os grandes filósofos, e como di agora todo o mundo, ata o menos espabilado, o caso é ter saúde que o demais ven solo. A próxima semana virá máis ozono. Coídense, Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy now. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry.